O Grupo Raíces Flamencas foi o gañador do concurso de talentos Tis y Quechanas, que reuniu a mozos de entre 14 e 30 anos que amosaron sobre o escenario a súa valía. Nos encanta cantar a los tres e lo hacemos como podamos e non esperamos ganar. Dos 8 participantes, a 12 voz da vocal do grupo, Casandra Cortiña, namorou tanto o xurado popular como o profesional. O segundo premio foi parar o grupo JLPJ e o terceiro, o dúo Barrule Punto. Estamos moi contentos con este premio, nos alegramos por haber participado e moitas gracias a todos. Moita emoción, me he quedado así. A iniciativa pioneira en Lugo foi organizada polo Concello e a Fundación Secretariado Xitano dentro do programa municipal Máis por Ti para a prevención da drogodependencia. Queríamos romper con moitos estereotipos e queríamos demostrar que hai moitos gitanos invisibles lejos de los gitanos que suelen salir en los medios de comunicación. A Fundación TIC grabou o evento coa participación de bolseiros da Escola de Imaxe e Son para difundilo en varios medios de comunicación.